Se o encaixe de Camariñas é festaza a Pascua, xa non sei nin como chamala. E, por suposto, tamén a Feira de Ferreiros de Río Torto, na que, de verdade, que vemos demostracións que nos deixan ca boca aberta. A verdade é que esta fin de semana o que non fai nada é porque non quere. É verdade. Pero a min, Paula, o que máis me chama a atención é o tema dos ferreiros. Sí. Porque é un oficio moi noso e moi fermoso que é unha pena que se perda. E, por desgraza, é o que está pasando. Aínda quedan algúns namorados desta profesión como Óscar, que Óscar sabe que a forxa non lle vai dar de comer, pero el quere seguir co oficio que aprendeu do seu avó Eduardo, que foi un dos mellores ferreiros que houbo nunca en Río Torto. Nos quixemos ir coñecer a súa pequena forxa, coñecer a Óscar e, por suposto, as maravillas que fai nela. Óscar, pódese dicir que eres un dos últimos ferreiros de Río Torto? Sí, de momento sí. E de quen aprendiches o oficio? Con meu avó. Sempre a miña infancia pasei na casa de meu avó, que era ferreiro. Entonces, entre a forxa, a moa, sempre vaiche entrando a curiosidade, vas probando. Ao final decidín dedicarme un pouco ao tema da forxa. Que estamos facendo agora? Estamos facendo un coitelo típico tradicional, así forxado, con mango redondo de madeira. Isto como vai? Isto está quentándose. Ahora dámoslle un pouquiño máis de gas. Ahora xa estaría para pasar ao yunque. E agora pasamos isto a onde? Ao martinete. O martinete é o que fai o traballo duro. Pódese vivir de ser ferreiro? Sí que se pode. De feito, ainda os que quedan viven deso. O que pasa que é un traballo moi esclavo. Pódese vivir, claro que sí. Canto tempo leva a facer un coitelo como este? Unhas 2 horas ou por aí. E despois canto custa un coitelo deste? 7, 8 euros. 2 horas de traballo máis os materiales pa 7 ou 8 euros. Claro, exactamente. Río Torto é tradición de ferreiros, é un pobo de Sí, hai un río por aquí que todas as forxas estaban pegadas ao río polo tema das moas, que eran todas movidas ca auga do río, e a maior parte dos homes se dedicaban á forxa. Este domingo celebrades unha mostra, unha feira. Sí, a Feira do Ferro, a 16 edición. Vexo que tes aquí un montón de fouciña. Sí, aquí en Río Torto era un pobo onde, a maior parte dos ferreiros facían fouciños, porque antigamente había moita demanda. Cantos podían salir ao ano de Río Torto? Foi sobre 8.000 fouciños en cada forxa. Canto lle hai que martillear aí? Bueno, nunca levei a conta. Agora verei que colocar un pouquiño o rabo, que é o que vai dentro do mango, e poñerlle a marca. Aquí suelen ser as iniciais dos ferreiros. Que as túas son? AV, significa Alejandro Villada, que sería meu bisavó. E ti compaxinas este oficio con máis cousas? Non, agora mesmo non estou exercendo de ferreiro. Fago así como hobby, pero non estou traballando de ferreiro. Ti non podes vivir sin ser ferreiro. Bueno, sempre estou argallando algo, pero hai que ter tempo.